ninguna, que me lava camisinha dentro das mangas da súa. Miña mãe por me casar e ofrecerme canto tiña, e a xiña que me casou cozoume cunha saliña, e a proveza benadese e a riqueza non se atopa, todo o que tiña e a paz nunha coroa. Don José Arteaga Maseda, agrimensor, 78 anos, Cesuras, Mondoñedo, Lugo. E ele salía do seminario, escondidamente, e chegaba a... Refierme a Noriega Varela. A Silveira escondía unha cinta máis o hábito ese negro, e escondía, depois iba como paisano. Entón, se bailaba e tal, e foi onde se fixo. Era contábame esas contas das faenas que facía, bailaban depois aos domingos, iba a levar as montañesas, porque as montañas de Labrade, por aí baixaban pola Infesta, un camiño chamado Infesta, baixaban por ali abaixo, e ele iba a levar, que era moi mocero. Era, pois, sempre o hombre, pero refiérome que, claro, acordou os anos moi pobres. Ele non foi moi afortunado na época dele. Era moi inteligente, pero cando lle deron que está a estatua de 2.000 pesetas, non lle chegaron a nada. Pois tiña os fillos e tal, e eu ainda lle daba bastante, porque como estaba no batallón tiñamos todos os medios para poder darlle, non? Café e azúcar e iso. Ele agradecía moi ben. Mas agradecía eu como aprendía. Comprendes? Ele falábame de Mondoñedo, cousas que a mí se me olvidaron moitas, que me dicía incluso cando iba aos nidos, que era el moi novo, e as faenas que facía, o que aganchaba, que andaba aquí ao redor da iglesia por eses, por como se chama, o trabartel. E ele iba ca gorra, o gorro do seminario, na boca, e agarrado a eso, parecía como un deses que hai, deses que andan nas montañas. E ele dicíame do caribe que ele tiña, así dicíamos milagres. E claro, pois despois, ele, despois de poñerme, contábamos contos. Ele poñame como amigo, eu daballe iso como amigo, e necesitaba, pero eu necesitaba dele o estudio, a cultura dele. Ele aprendeume generalmente de todo. Tempo que estaba. Entón, eu, desde que facía os meus traballos, iba para a casa para xunto dele, e dicíamos, vamos a ver algo. Era moi perfecto na conversación. Bueno, como está ahora preguntándoste, eu preguntaba a ele, desta tal, pois vouche dicir. Entón, ele, no melloramento do falar gallego, dice, eu mellorei, enriquecí moito o falar gallego, porque o falar de Ourense non é como o falar de aquí. E antes era moito peor, non? Porque cando fomos para a guerra, pois ríanse de nosotros en moitas palabras que falábamos do Mondoñedo, e nosotros ríamos deles, pero non sabíamos cal era a perfecta. Entón, agora vexo que moitos, porque ríanse de min estes de aquí, da parte de Monforte, por aí, ríanse de cando diceu, cando me decatei, e ríase por decatar. E o decatar está en gallega, está en castellano. Cando me percatei, e xa cando me din cuenta, entón, eles, para calquera cousa, un cacho de calquera cousa, unha pieza tal, un anaco destes, ríamonos polo anaco. É dicir, que uns gallegos ríamonos dos outros. E agora, cando vexo a perfección deles, e eles
oían a un montañés destes da montaña, que eran brutos falando, oíanlle unha palabra, e ele tiña o costume de dicir, fai o favor, que dice esa palabra, repítame esa palabra, e apuntaba. E entón, esa palabra pasaba á literatura, o libro. Entón, é onde ele facía o asunto literario, as novelas e tal. Entón, era onde melloraba a palabra que oía, que dicía, o que quería dicir, porque eu sempre viña aquí a San Lucas, a feira de San Lucas, e escoitaba os ganaderos como estaban falando. É dicir, que uns falaban moi distinto de outros. Entón, era o que enriquecía o gallego, porque ele falaba, tiña libros, novelas, libros en gallego. A ese home que lle faltou foi que non apoiase nos escritos dele. Aquí só o apoiou Tella, o general Tella, que estaba de gobernador militar en Lugo, cando lle deu esta medalla, porque o conocía de algo. E despois non pasou moi ben, non estaba moi ben. Antes da República, antes da ditadura de Primo de Rivera, era maestro, claro, colleu moita pobrecidade. O maestro da escuela tiña poucos medios. Facía algúns libros, e se non os atendían, non lle valían para nada. As aldeas temos algúns libros que eu tenemos o fillo, ainda hai algún por aquí, se vos interesa, ainda me facerei con algún deses libros, máis en poesía que tal, e non lles deron importancia. Refiérome a Noriega Varela, donde estou outra Álvaro Cunqueiro, que ainda tiña algún libro na casa dos de periódico del, me parece que hai algún, pois calquera periódico lle lían Álvaro Cunqueiro, e lle daban importancia. Por qué? Iban ben feitos e iban tal, pero eran os do día. Entón desarrollábase, porque o amigo del daba o amigo. Comprende? Un amigo facía outro. E daquela non, daquela había máis contrariedades. El pasou miseria. Pois na República, aí quitaron a escola. Quitaron a escola, antes da guerra, estaba en Chavín, e resulta que ele era un individuo que, como fora crego, ou como estudaba grega, depois non fora como tal, polas súas cousas, gustaban as mulleres, pois non foi crego. Pero ele era creyente, aunque era máis nacional, era creyente. E neso, pois a primeira cousa que fixe a República, cambio de bandeira, é quitar o Cristo. Quitaron o rei, que na escuela había o Cristo e o rei. E ele o que quitou foi o rei e o Cristo deixou. Entón, ele foi nunha lei, claro, para arrearlle, e porque non quitaba. E dicía ele, pois miren vostedes, que ele falaba así, miren vostedes, a min comunicándome disso, pero nadie me mandou quitar ese señor. E ese señor aí non me molesta. Está aí. É unha cousa que é moi distinta á política. Os señores era o rei, quitaron o rei, pero non quitaron a Jesucristo. Tal, bueno, arrimando moitas máis palabras, que explicábamos de palabras, e era a conversación que tiñamos. Pois ali falábamos, como estamos falando, tiña máis confianza que eu, que éramos moi amigos. Entón, claro, castigárano, e ao quitarle a escuela, ao quitarle aquilo, no seu tempo que fora que ele fora moi fastidiado, porque a primeira escola estaba en Ourense, que a primeira muller que ali, ou unha cousa así tovera, e ele estaba tamén en Ourense, e cando iso era en Chavín, e depois xa situouse en Chavín. Cando despois lle volveron a dar a escuela, ou hasta da guerra, pois deron a escuela, ou lle darían algo máis despois, eso sí que hasta non pode dicir, pero eu creo que non lle deran hasta iso. E por telo Cristo deranlle algún mérito, e por telo Cristo quitaran os méritos. Que ademais despois os maestros nacionales, casualmente, foran casi todos algo causados, fora como os carabineros, porque eran do outro estado. E algún ainda incluso marchouse ao monte, porque metíase un pouco a cousas que eu non entendo. E ele, por ser disso, pois, sofreu algo. E aí por aí veu miseria a ese señor. Entendes?
Don Manuel Camaño González, Oleiro, 90 anos, Buño, A Coruña. 11 ou 12 anos, non sei, 11 anos diría, o máis grandito, 11 anos, sí. Sí, porque andou servindo para a casa dos labradores. E despois meu pai xa era oleiro, non? E meu pai veio ao xornal polas casas onde o chamaban. É claro, meu pai traía-me debaixo do braço un polourinho de barro para que fora aprendendo. Puxo-me unha roda, eu solo, na casa, e ele vai ao xornal. Eu estaba peleando co barro, eu solo, non valia nada para ensinar. Porque este tiña, como se chamas ti? Eu, Antonio. Ah, sí, Antonio, sí. Aquí Antonio tiña o seu bisabuelo, non era bisabuelo, o Rulo Vello. Sí, bisabuelo. O Rulo Vello. Ese valia moito para ensinar. Era o home máis daquela, o oleiro máis vello de Buño. Cando empezabas a facer algo, porque meu pai non. Pero ese home, cando empezabas a facer algo, dice, sí, hombre, sí, mira que ben vai, outra salirá máis ruín. Outra salirá, veñe, ala, cuno, para outra vai salir mellor, ainda. Bueno, eu quero dicir que aos 4 meses ganaba a comer. E prendo fun para a casa do bisabuelo deste. Eu fun contento para ali porque aquele home ensinaba canto sabía en Buño. E dava-me de comer, e depois fun indo. Un mês máis adiante, xa me daba un real. Un real. E hasta fun ganando terras. Eu naquela casa do bisabuelo deste estaba bastante ben. Pero fun indo, e hasta que cheguei onde cheguei. E ando despois ao xornal hasta que casei. Sí. E xa digo, bastante estaba. Agora quedouse-me moi ben o oficio, porque despois eu era mozo. Eu tamén non lle trajaba todo na casa. Me ben. E daquela eu pasaba o mellor que moitos ricos. Porque os filhos dos médicos, o médico daqui é Don Fernando, é iso, andaban a duas velas. Pero eu tiña cartos só. Eu paseaba como paseaba bueno, máis que hoxe, xa sabido, pero a todos os lados. Era o conto así. Fornos. Bueno, fornos, habería, bueno, tan ben conocidos, pode-se contar. Sí. Porque Costa. empezando aqui na costa, havia aqui na costa, naqueles tempos, havia 3 fornos. O do Condinho, o do Televino e aqui. Este outro. Este daqui. Este do Canhoto. 4 fornos. Nesta. Logo despois, temos o forno novo, temos os morons, que é onde o José António, onde é. O da Lucha. E havia un forno, bueno, eu xa non acordo moito, na plaza. No, o da Pedreira. Acordo. E no Jaio. Bueno, esses, claro, onde vai, esses xa non se acordo nada. Acordo falar deles. E non había un detrás da casa de meu sogro? Non había un detrás da casa de meu sogro aquí? Na Moreira? Había, que ainda hai ali restos. Tampouco non acordo. Deses, sí. Houve tamén. Eu falo dos que me acordo, non? Logo despois veio unha cerámica, empezaron estes, que acordo eu cando empezaron. E iso puxeron. Non nos gostou moito, pero a larga ainda os que víamos, falo de obra. A larga ainda ganamos. Porque agora eles quitan o barro, e ese cara nós tamén o compramos a pouco precio e sale máis barato. Eu falo deste aqui de Buño, pero había os da montaña de Santa Comba, un sitio que se chama Xallas, Santa Xaviña, por aí. Bueno, viñan moitos xalleiros tamén vistas, buscar barro. E eses sabe Dios, eses sabían a Noia, ao pueblo de Noia, Caraló.
Eu, por exemplo, quando empecé a ganar algo, porque ainda deixavam a conversação, isso, porque naqueles tempos, quando eu ia para a casa do abuelo, do bisabuelo aqui de António, fomos quase, pero depois íamos pagando R$1 a mal o tabaco. O tabaco custou um macilho, custava um patacón. É que empezou polas chocolateiras, non? Sí. Había com chocolateiras de Midanza, chamaban Midanzas, despois com chocolateiras de Realete, despois iba assim de mais grandinho, ou que podias tal, xa empezabas a fazer alguma pota grandinha, dessas potas quartilheiras, de Realete, havia de Chenete, e havia potas de mono, mais da 10. Pucheiros, chinetes, realetes, monos, pucheiros da carto, pepeiros, que sei eu. Aquela peça que está lá chama-se a Gola da Fonte, que já fiz eu, como eram, porque eu tinha ido em casa do Rulo, chamavam-lhe o Rulo velho ao bisabuelo. Eu tenho ido à Fonte do Picho. E com uma ola mais ou menos como essa, que acordo-me bem como era, que este fazia teu abuelo, o teu bisabuelo. E ia muitas vezes à fonte. Por exemplo, aquela é a ola da fonte. Sim. A peça que tem um rabo tal a qual, aquela é uma caçola de realete, bastante grande para daquela, pero foi-se-lhe madrando, sim. É de onde se faziam as papas, ou para os queixos. Por exemplo, aquela peça, ou outra que há ali ao lado, eram olas para a graxa. Olas de quatro assas, enfim. Havia barrenhas que eram sim. Mazorza, Claro. Depois havia essas cozinhas também falando. Bueno, agora estávamos das peças grandes. Bueno, pois, eu passou-me uma coisa, que quando nós estava, depois fomos para a casa de teu abuelo, saí da casa de teu tio, de teu bisabuelo, e fomos para a casa de teu abuelo, que tinham as casas juntas. Tinha daquelas 16 anos, acordo-me que... E disse meu pai, ti agora não devias de ganhar mais, vou-lhe pedir mais cartos a Pedro Rulo, a ver que se pague mais cartos. Que meu pai ainda me movia muito a mim. E disse, bueno, resulta que não me queria, o homem, Pedro, o abuelo desse, não lhe pago mais. Bueno, pois aquela, vou-te dizer uma coisa, que te faça o jornal que vão por aí os homens, é pago-lhe como a eles. Daquela sim. É fui ainda assim, pero... Cando un era alfareiro de todo, cando acababa de ser aprendiz, con que peza? Bueno, a peça mais grande é que me custa mais trabalho, é? Que hoje faz peças muito grandes. Pero a peça mais grande era com mais trabalho, por exemplo, aquela peça que falamos lá em Monaco, aquela era trabalho bastante, porque havia que botar um bupulouro de barro, é espremer-se. Por aí vem o conto que eu tinha 16 anos, que tudo era fazer portas grandes, ali em casa teu abuelo. Esse cara deste pulso. Claro, era muito novo. É por isso que digo eu que as peças, depois que se já a fazer, isso depois sai de tudo. Depois sai coisinhas que a cunca, para fazer bem a cunca, daquela era muito... Não queria que as cuncas tinham que ir muito feitas, que hoje faz qualquer. Hoje faz distintos, Pero antes as cuncas tinham que ir muito feitas. Sim, eu acordo-me que deu abuelo, que é uma maravilha, que quando colhia as cuncas, hasta lhe doblava a roda. Doblava-lhe a roda. Trás, e fazendo, hasta lhe doblava a roda. Não levava barro nenhum a roda. Sim. Antes havia muito boçoleiro, só.
peza era a que máis vendían de todos? A que máis vendía? Bueno, mira, as cuncas serían as pezas que máis se vendían. Porque a 300 dúcias se botaba nunha fornada. 300 dúcias? Sí, cando que sei a primeira fornada, a primeira fornada que botei eu, foron 250. Eu botei 250 dúcias. Por exemplo, de cazolas de relete, desas cazolas, unhas 30 dúcias. Desas grandes, de papeiros, por exemplo, ou pata de xaneta, como lhe chamemos, unhas 20 dúcias. E tu sabes o que é? Sí, antes era... O que se botaba antes. Bom, os pobres dos selleiros pasaban moitos traballos tamén, porque terían as 3 ou 4 bestas. Facían os paquetes, que era unha maravilla ver fazer os paquetes, porque con cordas e palla envolvía, porque ainda se fora en esteiras, iba ben, pero con cordas amarraban, iban amarrando a palla e máis tecendo, ale. E veña cara sabe Dios onde, cara a Pontevedra, e iso, cara a Estrada, e todo iso, iban moi longe, Había veces que non querían pasar, aunque chovese iban, pasaban as puntas que se iba a auga por riba das puntas, ou mollábanse, e teñan que dormir en pousadas, mollados. Iso sí, bastante mal, sí, Nada, eran calamidades daquela, malos tempos. Eran malos tempos, coño, melismos. Se me esqueas. O teu socio ten a cuira mollada. Sí? Diciráslle que se hai que despillarlo. Sí, Teño xuramento feito mentre esteña solteira. Ai nin teni con lambón e a vela chocolateira. Pois eu teño que saber se non me caso contigo, porque tamén podes ter algo de feute escondido. Vai-te dai jalupín e boca de cadelo mouro, que xa non te quero ver, aunque te cobran de ouro. Pois eu tampouco te quero ollos de jata mamada, que te tes por boa moza e pa mí non vale nada. Se te dera o que tú queres, iría boa rapaza, pero como non son tonta, buscai outra que xo faja. Tú ben sabes, mala hembra, que me sobran a patadas, mellores mozas que ti, cara de burra enfamada. Quen ta de querer a ti e orellas de burro vello, que se ellas van a medir e teñen 3,5 metros. Vaya que moza valiente, que modo ten de falare, entre 7 como a ti non me chegan para cenar. Vaya que moza disposta, que modo de amenaza, se me apuran un pouco, meto baixo da cama. Deixareite cara fea por non oírte ladrare, non vayas a hacer comigo alguna barbaridade. E o mozo marchou correndo e a moza quedou diciendo: esta saleuche torcida que bailo de mo contigo. ¡Ala y breia! Don Manuel García García, muiñeiro, 71 anos, Boente Arzúa, A Coruña.
E ti, Xesús? Un de tabaco. E son 2,80. Que? Cando marchas ti? Marchadas hoxe. Pero non marchas por aquí, que vas por a túa. Cargamos despois. Eh? Preparámonos despois. Sí. Ti non queres ningún desto, non? Pois aquilo que dame a min así que che dou 750 euros. $750. É daqui. Eran 3 ou 2 as que colliches. 2. É verdade que son da... Iba-che a escurar a 100. Son 300. Pero agora como eu conto. Ahora, esto está. É meu. Eso é. É isto para aquí. E agora tenho que dar a fazer aqui. Bueno, veciñas. Hasta mañá. Aí te deixo. Pois unha vez tiña un compañeiro que era Quinteiro, que morreu, Faustino de Quinteiro. Viña moitas veces as mozas a Buente, eu iba a cenar a Buente. E despois viñamos os dous dormir ao muiño. E traíamos dali de Buente, íbamos á taberna, traíamos aguardiente, un cuartillo de aguardiente. E con castañas asadas, mira que festa facíamos. Borrachábamos con aguardiente, castañas asadas, todo era queimuras. E despois a mañá, era unha temporada que había moitas ratas, e roíannos os sacos todos, e decíame lá a mañá, hai que se levantar, que imos para a costura. Tiñamos unhas agullas e para coser os sacos, vamos para a costura. Xa non é o primeiro que ten ido dentro, sí. O Pepe non está por aí, non? Non. Pepe vai de viaxe. Entón sabemos de mirar de arreglar nós, porque... Chama Luís. Que? Chama-se Luís, Pero están os dous, de viaxe. Vanlle con poñer os dentes ao dentista. Tamén lle daba iso. Con leite, non sei. Era das pesetas son túas. A ti querías algo? Quería un saquete de pienso para os pitos. Pero os baratos. Os pequenos. Lévalo tío. Sí. Los pequenos, non sei. Sí, pero que sea bom, De arranque.
É do primeiro conselleiro, non? Sí. Sabes canto era o conto? Ai, non sei. Non sabes? Hai o de... O das patacas. As outras quixéramos pagar antes da feira, esta feira non foi. Xa. Foron a 2.000 pesas. 2.000. Entón, só non tens que pagar eu a ti. 2.000, sacamos de 7, eran 2.000. Pero xa, iso xa vas la raza. Non, arreglámoslo agora xa. Así son 1.300, teño que dar eu. Este eran 700, e 3, 10.000. Vale. 2.000, así xa queda a conta feita. Bueno, está logo. Ti tomas algo ou non tomas unha cousa? Auga. Aquela fría, fresquinha. Aquela con gas ou sin gas? Con gas, xa. Con gas? Sí. Está despois, tío, outra cerveza. Ao día seguinte das romerías volvías a xuntar a mocedade toda e cada un contaba as súas cousas. E veume unha dali de Buente, que era a capitana, e resulta que me estuvo contando. Despois, ao día seguinte, de lunes de Pascua, díxome ela, veu ela de Lopes comigo, desde a Castañeda, que a festa era na Castañeda, veu ela de Lopes comigo, e claro, veume dicindo cousas que, en fin, ti vais dar un recado e na máis, é que recado eu dou, o que dixas ti? Porque supoño que te dixo que non quería que anduvera cos outros máis que con ele, e tal, e di, ti se ves a lado do Lopes antes do domingo, que se non ven onde a min, antes do domingo, eu escarrallo-me con todos. Creía vos outros todos. Elo. Un de Zar de Rei que veu de Bilbao, tamén levaba por aí 6 meses en Bilbao xa. E cando veu, foi-nos esperar o pai ao coche. E dille, pero tú eres mi padre, vergüenza me dá que seas mi padre, tan chiquito. Parecíalle moi que ti era certo. Un conto que é certo é, por exemplo, foi o vello Novo a medir co fillo, con Pepe de Novo, que está en Buenos Aires agora. E o rapaz por me ali de adiante co pai. Oh, papá, eu quería un tambor. Cala, Pepe. Pepe sin calar. Oh, papá, eu quería un tambor. Cala, Pepe. Pepe sin calar. Hasta que lle comprou un tambor daqueles que había de lata. Con as baquetas ali tamén, de calquera maneira. Compro o tambor, pensando que tiña o conto arreglado, despois por me lei de adiante, te rompo o entrón. Cala, Pepe. E Pepe sin calar. Te rompo o entrón, por Buente, despois polo barreiro abaixo, e por Buente abaixo. Non, onde o Pino do Cura apartou ali. E chegan, había a presa dun muiño ali baixando do Pino do Cura, cara a Vilar de Figueiroa, que era onde eran eles. E había que saltala dun alto que daba a presa a saltar para un arredor dun prado. E aí ben Pepe caiu na presa, un pa quilómetro na hostia bendita e outro no Vicentismo. E Pepe na presa. Se contaba modo. Xuntarémonos para pasado mañá na comida do... Eu teño que ir, claro, deixenlles que sí. Ti tamén? Ti non vas? Ti non tens que ir, van dar a muller. Entón, Luisa non vai tampouco. Entón, xa quedamos neso. Xa yo direi, que vas ti... Si, arreglamos igual. Faces unha muñada. Si, que agora aqueles muños están cerrados tamén. Cal é o que está aberto? O da Fonte Santa? O da Fonte Santa está aberto dúas veces, 3 días na semana. E o da Regada moi, non? Tamén moi. Moi, si. Tamén a Regada. E despois, pero son muiños que están subsistindo así, non sei como. Pouco moen xa. Está ali un home jubilado e... Na cartera de Vicente Uña, e Beatriz.
Ali hasta dá a sensación de que o río de Catasol que corre para arriba, pero non, para arriba non pode, pero bueno, dá a sensación de que vai costa arriba, así que é moi llano. É moi llano. E ali parece que vai para arriba, e, sin embargo, hai aquí un muiño, sal daqui, e aquí xa hai outro muiño. Debían de ter moi pouco ferido. O río xa é pequeno, que é o do Barreiro. O Barreiro é un rato. Por quê? Comparado con aquí con o río isto, o cerrado todo, o que non haxa ningún, mas non é un ten que... Non, algún é conveniente que o veras. veras. Porque era algún grave, ten que ir a algún sitio. Claro. Sí. Algún facía falta, claro. Quer moer un pouco millo. Daquela todos os anos, no millo novo, viña un deseo de papas, e comemos papas de millo. Tinha moita importancia, E agora, pois, agora dixenlle a un que pois temos nós millo e tal e cual, mandou-nos unha pouca fariña, pero non valía para papas nem para nada, valeu para nada. Vale para os pitos. É verdade, para os pitos, era unha fariña que non sei, naquela miseria os homes querían a fariña moída como polvos de talco, non? Dixo, sí, porque eu boto o caldeiro, botalle no caldeiro ás vacas, e ven outra vaca abaixo, se non era para que se fixera opaca a auga, para que non viren a outra vaca ali na máis. Sin embargo, hoxe non a queren así, queren a máis brava, para que non se lles apega a gargante, para que lles baixe para baixo. Botalle non seco, non pode estar mudillas, non? Claro. Porque daquela se che mandaran moer así brava como moi hoxe, daquela podía moer 10 ferrados cada hora. Muita carga levar neve, meu corazón cantareiro. Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña enteira, esa sí que muiñada. Don Manuel Díaz López, Labrego, 85 anos, Carracedo Láncara, Lugo. Despois ali estábamos divinamente, andábamos, nada, ni un tiro. Ás veces tirábamos un e outro cañonazo, nada máis. Pero os cañonazos hasta non lles facíamos caso, porque todos iban un pouco máis atrás da... Sí. Eu estaba tranquilo, non? Estábamos tan tal, pero veo as Navidades, foi o ano que os roxos tomaran Teruel, a capital de Teruel. Era por Navidades, estábamos ali, e dábamos o extraordinario de Navidades. Había cada trompa de miedo. E fomos recorrendo os da nosa escuadra. Non tiñamos servicio ni nada. Recorrendo as chabolas todas. Vamos ver o capitán. E fomos. Chegamos a onde estaba o capitán da compañía. A ver, coñá, era un borrachus. A ver, coñá, se terminou. En mi chabola se terminó, todo ya era pouca pena. Entonces dixo o cabo, pois na nosa chabola hai coñá.
a ver quién va por ella, e se tal naida quería, pero dixen, vou eu. E tiñamos que baixar así un pouquiño onde tiñamos a posición, e a chabola, non? Baixamos un pouco. O cabo hasta era tamén non vía ben, gastaba gafas, ou digo o sargento. E íbamos os dous xuntos e caemos na trinchera un encima do outro. E eu rompín o labio, ainda tiña marca, ainda algo se nota. E ele rompeu as gafas todas. O caso foi, o labio prefeberaran, non, veu un médico e dixo, tes o labio preferado. Ao hospital. E eu estaba cheo de frente de madeira hasta na máis. E dixo-me, hospital, e eu non quería. E dixo-me, tes que marchar, foi cousa do médico, tes que marchar ao hospital, que vas ao hospital e péganche uns puntos aí e non se queda marca, nin se queda nada. Obedecino. E marchei. Marchei para o cuartel, ou digo para o hospital, e deron unha alta, e dixeronme para onde quería, e dixen, pois, para o cuartel. Quería cambiar de sitio. Era cando os roxos estaban en Teruel, que tomaran Teruel, as batallas de Teruel. Vou ao cuartel, ao segundo día xa, para o frente para Teruel. Ali estuve, pero poucos días. Entonces o batallón estaba xa desfeito, colleron e relevaron-nos de Teruel a Guadalajara. Entón, en Guadalajara xa botei un mes ou dous por ali de descanso. Íbamos unha vez que outra a facerse algo de extracción ou algo tal, pero moi pouco. E logo viñeron e leváronos a Huesca. En Huesca debían botar 3 ou 4 meses. Por ali nos pueblos, pero sin velo frente. Logo xa se empezou a operación de ali de Huesca, e si, enganchamos hasta Lérida e hasta o Pirineu, de Francia. Anduve por aí moi ben. Houve días que houve algo, pero pouco. Non houve así batalla fuerte, non houve. Entonces, estaba no Pirineu, e releváronos tamén, o batallón. Quedaron uns cuantos para formar outro batallón, pero os que estábamos naquele batallón trouxéronos outra vez a Zaragoza. E de Zaragoza, pois, tivemos ali unha chea de tempo tamén en Zaragoza, debemos estar uns 3 ou 4 meses. En pueblos de Zaragoza, en Calatayud, en Ateca, por aí, tivemos pueblos grandes, pero tivemos moi ben. Despois, sí, que nos engancharon, leváronos outra vez a Lérida, enganchamos, rompemos o frente abaixo de Lérida para Cataluña. Aí houve de todo, houve de todo. Non se vai a creer que... Ahora que nosotros íbamos moito máis favorecidos porque levábamos moito material. Despois tamén agregaron os italianos, o cuerpo dos italianos. Non nos queríamos, nin a de 3. Porque nosotros dicíamos, pero a que veñen estes tipos aquí, se nos veñen a liar, nos veñen a tal, porque, claro, había xente na guerra que non estaba conforme. Andábamos loitando, por exemplo, por este lado tal, pero a xente andaba arrepentida, non? E polo outro pasaba igual, non? Polo outro pasaba igual. Que andamos facendo, que tal, que se pensaba, non?
claro, pois, a vida, non? Despois, sí, pasei no ben, os italianos pasei no ben, ademais, dábannos 10 reais diarios. Si, os cartos era o que valía ali, porque chegaba a calquera sitio a tendo cartos, pois, claro. E tendo 10 reais diarios, cobraba, por exemplo, cada 10 días 5 pesos. Pois xa lle rendían para algo. E ali, como tiñamos aínda para escapar, ainda había que se podía vir no tren a Zaragoza. E as nenas, pero claro, os militares non caíamos ben. Tiña que ter cuidado que non o viran, sabe? Non, si o pueblo, o maño era... O que pasa aquí, claro, pero si o maño non tiña... Os maños non... Zaragoza houbo jaleos, sí, entre os militares e todo eso, porque pegaron ataques a Zaragoza, quixeron a tomar varias veces eles, pero non chegaron. Pero chegou a haber tiros xa en Zaragoza, na capital. Xa os paisanos xa se quixeron botar, pero fracasaron. O que pasa é que despois, terminada a guerra, e xa antes da guerra, xa os mandos, non sei se era que se cansaban, ou que tal, e ademais que a xente repuñíase, que xa non eran os primeiros. Non eran os primeiros, sabes? Bueno, non eran militares tampouco, que era mitad de xente que tiña o bachiller ou que tal, e iban aí a... Eso, eran oficiales, eran, pero... Ao mesmo tempo pasábanse momentos, vos sabes? Non era todo aburrirse. A hora que ven non se pasaba, Moitas veces fame, porque había veces que estuvemos a 3 ya 4 días sin comer. Porque ao mellor, claro, eles, os de lá, como iban retirando, meteuselles na manía esa, claro, tiñan que facer algo para que non nos botáramos tanto encima deles. Volaban os puentes todos, eso era todo... Eso era sabido, que volaban os puentes todos, eso era... Pero sí, negro tamén o pasaron, porque desde Huesca hasta cerca do puerto do Valle de Orán, Pirineo francés, pois, nosotros en todo o día, se cuadra, non descubríamos o ejército de algo. O que descubríamos era os paisanos, que iban escapando. Eu non sei por que escapaban, porque que sei eu, claro, é a vida. Que nosotros nos metíamos... Bueno, había algún jefe que tuvemos un... E non me parece que estaba por aí pola parte de Cataluña. E era capitán da Guardia Civil, e cando estallou o movimiento estaba retirado da Guardia Civil. Volveuse a incorporar aos militares. Despois fixose general. Ese era... Pero o enemigo era bravo. Pero o que lle iba a decir, que claro, íbamos avanzando e chegábamos aos porceros e cuadra unha montaña, como esta ou outra, non? Había así un valle ou tal, e víamos os paisanos todos retirando con carros, con carretas, con cousas así, con caballerías, levando roupiñas e os pequenos andando, escapándonos. O mellor, pois, acampábamos aquí e dormíamos aquí hasta a noite outra vez, ou outro día, non nos volvíamos a ver.
pero outro día volvíamos a alcanzar a Serra Tirada. Eso era moi negro. Don Indalecio Lombao Gómez, oleiro e músico, 77 anos, Bonche, Lugo. E despois, ainda se fixeron 2 orquestas, porque pasou un pouco como pasa en todos os sitios. Os que viñamos da guerra, había uns máis vellos aquí, pero esas sí que casa tocaban, pois iban estas festiñas por aquí, polo que lle estaba. Entonces, nosotros, claro, propuñámoslle, é verdad, que lle poñemos o que levaba aquela... a bandiña aquela, non sei se era unha bandiña así de... pero eran de 6 ou 7. Pois poñámoslle, pero non quixeron, que nos que levaban ao ritmo deles, e tal. E entonces, nosotros fixemos unha orquesta, entre nós. Víamoslle o nombre de Estrellas Azules, porque había unha en Zaragoza, moi boa, veu de aí. En Zaragoza había unha orquesta que chamaban Estrellas Azules, preciosa. E estuvéramos 4 ou 5 ali en Zaragoza. Nos a moi lexos non salíamos, pero andamos toda a provincia de Lugo. Despois xa se mellorou un pouco, últimamente xa íbamos en coches. Pero o primeiro íbamos en bicicletas, toda esta comarca andamos en bicicleta. Unha vez fomos tocar ao sitio, e había que ir, porque daquela non había carreteras para... Moitos sitios viñan nos buscar nun trator e había que andar ao mellor 2 ou 3 kilómetros. E aquel día viñeron buscarnos 2 bestas. 2 bestas son moi boas. Fomos, claro, sei se íbamos nunha línea ou algo así. Pero onde parou a línea vieron as bestas, cargaron ali. E ainda iban os altavoces con batería. Non había luz. E aquelas bocinas, puñan aquelas bocinas de... O demo maior, máis traballos que... Pero non había outra cousa. Puñeron as bestas moi ben, que fui andando, pero unha besta así que chegou por aí aos 500 metros, da empatear e en brincar, tirou con todo, desfixo todo. Desfixo batería, desfixo... Pois 2 días tivemos que tocar ali sin altavoces nin nada. Ali es que había que tocar. Outra vez fomos tocar a outra... pero había que máis que daqui a rato. Non habría como desde aquí a Lugo. E viñeron-nos buscar no carro de vacas. Pero clávámonos ali e viñamos o outro día. Daquela sempre se tocaba 2 días no mesmo pueblo que tiña. E quedábamos ali outro día ao amancer, que daba todo no quiosco e tal. Dixeron,
vamos salir para ali, e xa vos levaremos no carro de... Pero aqueles non lles pasou tampouco, que amarraron a ben. Pois salimos para ali e non apareceu nin carro, nin veciños, nin nada. E nosotros tiñamos que vir hasta para coller o tren, que fóramos no tren, que era aí ao lado de Sarria. E que marchamos andando. E o equipaje quedou ali todo. Nos como íamos traído. Viste que cosas de xente. Parece que despois que entre os dous remistas que se apagaran ou non sei que, un que furou e a outro porque somos todo despois. Pero despois trouxeron-nos eles e tiveron que pagar todo porque nós daquela xa tiñamos contratos. Non sabe? Últimamente xa facíamos contratos e iso. Pero se fora como antes que non se iba sin contrato nin... Íbamos comer ás casas. Unha vez levaron-me a casa, e iba un comigo para levarme, que eu non sabía da casa. E chegou, botou, pum, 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 pum. Bueno, eran conocidos, claro. Aquí che traigo un músico, era un home, dixo. Dixo, oiche, mete-o no cu, por non da palabra. Así como... E tú, ele deu a volta outra vez, que eu non conocía a naide, claro, non debía dicir, non tiña nada que dicir. E despois chegou a cabo, non o quixo, a tal, e dixo, pois... Eu fui das quintas máis novas, e botamos 7 anos no exército como a cascorro. Pero aos 6 meses, chamaron-nos outra vez, cando era a Segunda Guerra Mundial, que estaba... E fun aí para Lugo, e aí había gaitas. Pero resulta que fun aí para Lugo, e eu como xa estuvera na banda militar en Oviedo, pois non me deron a gaita nun director. Ademais eu daquela gustaba-me aprender a gaita, saber sempre, pero non me deu a gaita. Había falta dos instrumentos porque os mellores músicos marchaban, o que era cabo marchaba a oposicións para sargento, que estaban facendo as bandas que se desfixeran todos por aí na guerra. E había falta de músicos, non me deu a gaita. Pero para afinar cos outros músicos as gaitas, víase roxo o director, porque había cousas nos desfiles que tocábamos os gaiteiros e nós, e os músicos, non. Pero a gaita é gaita. Como músico, pareceme moi frío eso de aprender. A música hai que aprender por raíz. A primeira cosa que hai que aprender é solfeo como é debido. É ter conocimientos do que é a música, non coller e poñerse aí nun palco como aquí o outro día en Bonxe. Vamos a ver, aí, 12 fulanos aí, e fulanas. E un trompeta, e os se fon tocando, un tiña un trombón, que maldito nota no trombón, e non sei se tiña atacado. E os outros todos aí, maneando dun lado para outro, maneaban a saber. É que eu iso lle chamo música. Porque nos outros peleamos para saber o pouco que... Eu, non me dá vergonza dicilo, cando pasei á banda militar en Oviedo, pasei 2 meses ou 3 que algún día estuven a marcharme para a compañía. Porque botaban-me a cada mirada, tiñan razón, claro. E a min o director dixo, oiga, se usted non se espila en 6 meses, vuelvo para a compañía. Ali non había tutía. Dábase a casualidade que o director era de aquí do lado de Santiago. Ele levaba un apellido como a min, Don Benito Gómez. E que pensaban ali os músicos? Era gallego eu tamén. Dicían, eu oía un murmullo, dicían, deben ser da familia. E ainda me respetaban un pouco por iso, como maldito da familia. Era así. Daquela tocaban as misas. Estamos rozados con curas que... Ainda un cura máis que está aquí. É novo, noso. Novo xa ten os seus 50 anos. É moi inteligente, pero tamén veo aí
presumir que ten un órgano, presumía do órgano. Temos... E que había un cura que morreu, pero aquel tocaba o órgano. Eu teño tocado con el moitas veces as misas, cos saxo. Pero, e iso que, para tocar con el, pois, eu no saxofón teño que transportar, porque, tocando pola partitura do órgano, nosotros, o mi, temos que chamar dó. Claro, porque non... Pero, claro, eran misas que sabíamos. E aquel tocabas con el, ben afinadito, como Pérez. Isto non daba un ano clavo. E oiga, mira, don Jesús, débete o órgano malo. Tes 2000 pesitas? Terei. Claro, hai de todo en todos os sitios. A maior parte delas non sabían nada de música. Cantar. Os responsos cantábanos moi ben. Toma. Aquí había aqueles que cantaba ben os responsos. Viña o sobrinho, aquí tiña unha polémica moi xa, era de dos parroquias, onde San Lourenço era daqui. E viña o sobrinho co carro, así que se mallaba que maldito nosotros non tiñamos. No mes deste tempo xa nos quedaba o branco, non tiñamos. Pero viña co carro cobrar a renovación. Ai, pero naqueles tempos, bueno, non sei se molesto a alguén, pero naqueles tempos o cura había que sacarlo. E chegaba aí co carro, a ver, a renovación. E non quería cartos, porque daquela o pan valía moito. E se lle dábamos cartos, pagábaselle pola tasa. Ustedes son moi novos, pero daquela tiñan unha tasa. Hai que medir, hai que medir, hai que medir. E os demóns que lle habíamos medir. Pois, amenazaba. Ele despois volveu a vender, non sabe? Porque hasta a ele non lle facía falta, que tiña un lugar moi bo. Os tempos. Pero tamén as parroquias somoslle... Veu para aquí novo, foi o que relamou o vello ese, que aquel vello botara 60 anos aquí. E veu, e fixos a casa, fixeron, bueno, os veciños, e fixos a casa retornada. Ele chegou o tempo da renovación, e non veu por renovación, nin por nada, non se acordou de nada. Pero viñeron unhas cuantas, sempre hai 4 ou 5. Ai, don Deus, e a renovación, e tal. Ele dixo un día, bueno, parece que aquí hai un costumbre de cobrar unha renovación aí de veciños e tal. Dixo, eu non cobro nada que non me fai falta. Pero que tiña a voluntade de levala, que leve ali á casa e que tire ali nunha habitación, que ele ainda non vivía aí. Que hai ali un que ten a chave, erades. Pois, nós maldito varao levamos. Dixo, o que non lle faga falta para ele. Ele falou moi ben. Habría 4 ou 5 que vieron aí tirarlle con frau de trigo, sabías o se comían eles o boa, non? Pero por cumplir co cura, non? Pero a ele, despois armou un lío cos que ele se que lle colleu o trigo e había aí 4 pobres ai, pero pareceulles mal, armaronlle un follón de la vida. Pois foi a verdade como lle conto.